Eu moralmente e legalmente teño obrigación de incumplir este decreto para poder cumplir as outras leis. Por lo tanto, teño moi claro que vou seguir dando as minhas clases en galego. A Consellería, desde logo, que se vai a desprestixiar a nosa posición. É dicir, eles xa están dicindo que é imposible, que os profesores non vamos incumplir este decreto, que non o vamos facer, cando estamos dicindo que sí o imos facer. E eles saben que existimos e saben que é o que estamos dicindo, saben que eso vai ser así. Cando aprobaron o decreto de plurilingüismo, despois de levar 20 anos dando as clases en galego, pois vin que o que se estaba aprobando era poñernos unha pistola no peito aos profesores. Nós, como profesores que non somos unhas máquinas que estamos aí para repetir 3 ou 4 contidos, pois entendemos que debemos continuar impartindo as clases en galego. Os libros de matemáticas, de física e química, en xeral todos os libros de ciencias, pois están tirados normalmente polos centros, por las aulas, que non saben os profesores que facer con eles, e o único problema que teñen estes libros é que están escritos en galego. Que nalgúns centros seguirán ofertando este libro aos pais porque moitos están de acordo con nós en que neste tempo de crise non merece a pena gastarse 30 euros nun libro cando hai outro en perfecto uso que xa digo, non ten máis defecto que está escrito en galego. A respecto dos nenos, eu creo que deben sacarse fora deste debate, non? E o peor é que eles son os máis perxudicados por este asunto. Está demostrado que os rapaces, cando acaban o ensino obrigatorio aos 16 anos, hai un de cada 5 que non son capaces de manter unha conversa en galego normalmente. Cando as leis din que debemos procurar que os rapaces adquiran as competencias necesarias para que sexan competentes tanto en galego como en castelán. E eu, cando fora aquela manifestación de Queremos Galego, moitos dos rapaces do instituto, estou falando do instituto onde eu traballo, e en Lalín, en xeral, mobilizáronse, viñeron a Santiago e sí, eu creo que sí lles preocupa conservar a lingua. Porque nós temos ora a decisión de dar as clases en galego ou dar as clases en castelán sin apoio ningún para dalas en galego. Temos que decidir se acatamos ese decreto ou se acatamos outras normas de rango superior que nos están indicando que debemos facer xusto todo o contrario. Esas normas de rango superior indícanos que hai que ter en conta cal é a situación sociolingüística do alumnado ou cal é a situación social da lingua. En primeiro da ESO tería a obrigación de dalas en castelán. Eu teño moi claro que vou seguir facendo en galego. O teño moi claro porque é certo que hai unha lei, que é este decreto, que parece ser que nos obriga, pero hai outras leis que están por encima deste decreto que tamén nos obrigan. Eu, como funcionaria pública que son, pois teño obrigación de cumprir todas esas normas, pero sempre seguindo o principio establecido na propia Constitución, o principio de xerarquía normativa. Entón, teño a obrigación de cumprir, cando dúas leis se contradín, a de rango superior. Entón, por riba do decreto está a Lei de Normalización Lingüística, está a Lei Orgánica de Educación, a LOE, que está agora a que seguimos, está o Estatuto de Autonomía, está a Carta Europea para as Linguas Regionais e Minoritarias, e este decreto contradí todas elas. Por exemplo, a LOE establece como un principio, como un obxectivo que todos os rapaces acaden ao final do ensino obrigatorio que teñan as mesmas competencias lingüísticas en galego e castelán. Como dixen antes, se non compensamos dentro do ensino esas diferencias que hai fora, está claro que as mesmas competencias non as van a acadar. Por tanto, se eu dou as clases en castelán, non estou colaborando para que ese objetivo se cumpra. Por tanto, creo que teño obrigación de facelo en galego. O mesmo a Lei de Normalización Lingüística, eu xa digo, levo 25 anos dando clase. 25 anos dando clase en galego. Se agora retrocedo ao castelán, eso que di a Lei de Normalización Lingüística, que o galego hai que irlo incorporando de forma progresiva ao ensino, é dicir, cada ano máis, pois eu estou contribuindo a que sexa cada ano menos. Por lo tanto, tampouco vou facer. Co decreto anterior, o do 2007, supuxo un aumento do galego nas aulas como
como realmente había que facer, porque España comprometeuse a eso, comprometeuse incluso moito máis cando ratificou a Carta Europea para Linguas Minoritarias e Regionais, pero eso non creou ningún conflito nos centros, nunca houve nin cos alumnos, e máis, os alumnos maioritariamente falan en castelán, fora das aulas falan en castelán, pero se ti lles preguntas, a non lles importa nada que lle den o 90% das materias en galego. Cantas materias recibides en galego? Casi todas. Realmente no meu centro eran casi todas. Eso non pasaba na gran maioría dos centros de Galicia. É dicir, la lingua mellor é nese sentido un pouco privilexiado. Pero logo decía, e fora do centro? E de fora do centro casi todo en castelán. Entón, precisamente, iso que ten que compensar un decreto para o desenvolvemento da lei de normalización lingüística que se supón que ten que ser este. No meu centro, pois, prácticamente todos os profesores de ciencias hasta o momento daban as súas clases en galego. Ora xa vai haber algúns que non, pero vai haber outros que van continuar dando as clases en galego. O que está facendo este decreto é armando uns líos tremendos nos centros. Está claro que eles teñen o poder dos medios de gran difusión e vanos tratar de desprestixiar. Hai moitos compañeiros que dubidan, que lean esas 4 cousas que nos poñemos, simplemente a carta que lle escribimos ao conselleiro, que a difundimos a todos os centros, mandamos para que lle fixesen chegar a todos os membros dos claustros. E aí se explica claramente por que consideramos que o decreto é ilegal e por que consideramos que o legal é incumplilo. Eu creo que non temos ningún motivo para ter medo, é dicir, que nos abren un expediente, pois segundo parece ser que está redactado no auto de resolución do Tribunal Superior cando denegou a suspensión cautelar, unha vez que se abre un expediente, hai suspensión cautelar. Se iso é así, pois mira, benvido sexe o expediente. A ciencia, a tecnoloxía, as novas tecnoloxías, pois identifican co moderno, co progreso, e escoller precisamente as ciencias que teñen que ver co progreso para impartir as clases en castelán levaríanos a identificar todo este mundo, non? O mundo do moderno, do progreso co castelán. Eso significaría impoñerlle ao galego aínda máis prexuizos dos que ten que cargar sobre ele hoxe en día. Está demostrado que os rapaces, cando acaban o ensino obrigatorio aos 16 anos, hai un de cada 5 que non son capaces de manter unha conversa en galego normalmente. Se pasaba isto cando estaba en vigor o anterior decreto, pois que é o que vai pasar cando agora se reducen moitísimo o número de horas de clases en galego, e ademais está se dando unha mensaxe social moi contraria á lingua galega. Que é o que se pretende? Que en vez de un de cada 5 incompetentes en galego, haxa 2 ou 3 de cada 5 incompetentes en galego?